Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante, e benvidas un día máis á miña horta. Hoxe quería vos falar sobre os pimentos, porque eu sei que este ano non van tan ben como deberían de ir, e sei que tendes moitas dudas porque me fixestedes chegar tantas preguntas sobre o mismo tema que decidín facer un vídeo para explicar todo isto e intentar aclarar as dudas todas que me fixestedes chegar, reunidas en un solo vídeo. Bueno, máis que moitas dudas, foron moitísimas persoas, moitísimas consultas ca mesma duda, máis ou menos. E que lle pasa aos meus pimentos? Porque este ano vense como frenados, como pequenos, quedaron esquifos, quedaron como cando os plantástedes. Distintas hortas, distinta xente, distintas maneiras de plantar, distintos climas, pero todos os pimentos tiñan o mesmo aspecto. Pequeniños, amarillos, con 4 folliñas, sin flores, con un pimentiño pequeniño, pero en definitiva, os pimentos todos moi pequeniños, casi como cando os plantástedes. E iso ten unha explicación, a lo menos, os motivos poden ser varios, pero inclínome por isto. Os pimentos pertenecen a unha familia de plantas que se chaman solanáceas. E iso quere dicir, todas as solanáceas, tomates, pimentos, berenjenas, necesitan moito sol, necesitan como mínimo entre 6 e 8 horas de sol diarias para poder crecer, para poder sacar as follas, para poder medrar ben, engordar, facer ben a fotosíntesis e claro, o que iso conleva, sacar flores e sacar frutos. Pero, como este ano, os meses, toda a primavera, desde febreiro, marzo, abril e incluso todo maio, foi bastante chuvioso e hubo moi pouquiños días de sol. Entonces, os días que non había chuvia, estaba nublado. Entonces, ao estar nublado e ao chover tanto, os pimentos, aínda que os plantásemos en febreiro ou en marzo, é normal que estean tan pequeniños como cando os plantamos, porque lle faltaron as horas de sol. É un tipo de planta que necesita horas de sol e ao non ter sol, o que fai a planta de pimento é quedarse quieta, frena a súa creatividade, non sigue crecendo, non engorda, non fai a fotosíntesis, non pode sobrevivir. Por iso son plantas que se plantan na primavera e que están en plena produción durante todo o verán. Bueno, algunha incluso chega ao otoño se o tempo lle é favorable, pero este ano non foi así. Entonces, é moi normal que os vosos pimentos estean pequeniños, amarilliños, sin forza ninguna, con solo 4 follas. Bueno, é normal porque o tempo non estuvo adecuado. Eu tamén os teño na intemperie, pero esta planta ten outra peculiaridade. As solanáceas necesitan tamén moita fertilización, queren un terreno moi fértil, moi ben abonado, porque son plantas que, digamos, que teñen que apurar moito a sacar os seus frutos, porque só teñen un período moi corto no ano, durante todo o ano, para poder facelo. E as plantas o que queren é sobrevivir e deixar descendencia, deixar semillas. Entón, estas plantas, dadevos conta que plántanse na primavera e a finales de verán acabaron o seu ciclo. Entón, son moi productivas, botan moitísimo fruto, tanto os pimentos como os tomates, como as berenjenas, botan moito fruto e, por ende, necesitan que a terra na que están estea moi fértil. Entón, a pesar de que aquí tamén choveu moitísimo e fixo moitos días de nublados e que non lle dou sol, os meus pimentos ao estaren ben fertilizados responderon moi ben. Unha semaniña que levamos con bo tempo, botaron o doble, son xa o doble de grandes. Pero a pesar de que estean agora así os pimentos como medios apagados de vida, hai cousas que podemos facer por eles. E neste vídeo era o que quería enseñarvos. Vamos a intentar axudarvos a recuperar os vosos pimentos para que collan lentura, como se di aquí, e que salan para arriba, e que se poñan fuertes en pouco tempo. Canto menos tempo lle leve recuperarse, millor,
porque o tempo pasa e son solanáceas. A finales de agosto ou setiembre están xa nas últimas. Entón, vamos a axudar agora para que salan fuerte. Hai unhas cuantas cousas que sí que podemos facer por eles. O primeiro é, cando os plantemos, intentemos que o bancal ou o sitio onde poñades as solanáceas, os pimentos, os tomates e as berenjenas, estea moi ben aliñado. Digamos que tendeslle que botar moito abono, bastante, porque son plantas que necesitan moito abono. Eso o primeiro. A segunda cousa super importante é que hai que ter en conta o nacemento do sol cando plantemos, o sea, este bancal que teño aquí, todo este, están, bueno, os bancales todos, pero estamos falando do meu bancal das solanáceas. O sol aquí traballa así desta maneira, o sea, nace por aquí, ponse por ali e dalle o sol directamente todo o día ao largo de todo o bancal. Pero aínda así hai que ter en conta cando asociemos cultivos, o sea, cando poñamos en un sitio cultivos diferentes, en este caso, como son solanáceas, non podemos poñer diante das que máis medran as máis pequenas, porque senón privaríanse de sol. E entonces eu teño organizado deste xeito. Na parte de atrás, como podedes ver con todo ese enjaretado de canas e de fíos, teño os tomates, porque os tomates poden medrar hasta 2 metros ben. Para expandírense e para empezar a botar tomates falle falta un bo emparrado, porque os hai que entutorar. Entón, na parte de atrás teño os tomates, e en diante dos tomates teño os pimentos e as berenjenas, porque en este caso que está ventando moito, fai moitísimo vento, non sei se depois, a hora de editar, vou ter que cortar todo porque se escoita pouquiño a miña voz. Vou gritar máis. Non sei onde me perdín. En diante dos tomates poño as berenjenas e os pimentos, porque aínda que tamén medran, poden chegar a medrar hasta 80-90 centímetros ou 1 metro, sempre van a ser un pouquiño máis pequenos que os tomates. Así que ninguén vai a estar privado de sol. E xusto en diante dos pimentos e dos tomates teño unha filiña toda por aquí de fresas, porque as fresas tamén lle fai falta moito sol directo e deste xeito non se estorban nunca uns aos outros, nadie lle fai sombra ao de atrás. O sea, que ese é o segundo paso que tendes que ter en conta. O primeiro, fertilizar ben, o sea, abonar moi ben a terra. O segundo, escalonar ben os cultivos para que nada interfiera na absorción de sol do lado. É outra cousa moi importante, porque, claro, é unha cousa que me cai de queixón, pero quero volo recordar. Este tipo de plantas non poden carecer nunca de agua. Necesitan agua. Canta agua, porque moita xente tamén me pregunta cada canto teño que regar. Esa é unha resposta que se xa dan vai a ser sempre errónea. Por qué? Porque, mira, depende de como sea a túa terra, máis porosa, máis limosa, máis arcillosa, vai a depender tamén de canto lle dé o sol ou o vento, que o vento tamén seca moito. Entonces, o meu consello é a terra das solanáceas, bueno, de calquera cultivo do verán, pero das solanáceas, sobre todo, non pode estar nunca seco, non pode carecer nunca de agua. Un tomate que sufra sequía durante 3 días, ese tomate arrújase todo, arrúchase e vai a quedar con media vida. Non vai a ser capaz de recuperar. Quero dicir, non vale de nada que un día encharques de agua a tape e que despois en 3 ou 4 días xa non o reges máis, se está seca a terra. Entón, tes que ter esta precaución. Canto tes que regar? Cada canto hai que regar? Hai que regar xusto o tempo que lle leve secar a terra. Si na túa, a ver si non me lío moito. Si na túa horta, regando unha vez ao día, tes sempre húmedo, chégalle. Pero se na túa horta tes que regar á mañán e á noite para que se manteña húmedo, iso é o que tes que facer. E se na túa horta regando unha vez á semana está a terra húmeda, tamén lle chega.
porque iso quer dicir que o sitio no que estás non lle dá moito o sol, non o varea moito o vento e a terra mantense húmeda, porque é unha boa terra, porque ten moita biodiversidade e a biodiversidade na terra mantena ben, mantena húmeda, mantena sempre xa como moito máis viva. Outro consello que sempre dou, no medio das solanáceas sempre hai que plantar plantiñas de flor que non vayan a impedir o crecemento dos pimentos. Podemos plantar, por exemplo, tajetes, porque sempre van a ser cortiños e van a botar moita flor. Ou caléndulas, porque as caléndulas sempre van a favorecer que veñan bichos polinizadores. E entre tomates e pimentos tamén sempre deberíamos de plantar tanto prixel como albahaca, calquera tipo de albahaca e máis calquera tipo de prixel ou de cilantro, porque o seu cheiro, todo ese olor, aparte de que atrae mariposas e crisopas tamén, evita algúns pulgóns non, así, evita algún tipo de bicho que lle pode vir a facer mal ás nosas tomateiras. Entón, entre tomate e tomate, xa sabedes, albahaca ou prixel, ou floriñas que sean pequenas, que sean cortiñas, pero que teñan uns colores moi vistosos para que os bichiños desde arriba dixan: que cousa máis bonita hai aí abaixo, vou aí a polinizar. E vamos alá co seguinte paso, ca seguinte cousa que podemos facer para axudarlle aos nosos pimentos que collan moita máis forza en canto menos tempo, mellor. E trátase de podalos. Os pimentos só se podan unha vez, e nada máis. E depois xa poden medrar todo canto queiran. Pero esta limpeza, digamos, hai que facer, é obligatoria. E máis en un ano como o que fixo este ano, que tuvemos unha primavera demasiado fría, demasiado chuviosa. Entón, con máis razón, témolos que limpar. Como xa sei que algunhas persoas me ides a preguntar que era iso que había ao lado dos pimentos, xa vos lo respondo agora. Chámase tomatillo verde mexicano. Unha maravilla de tomatillo tamén, moi bonita. E tamén vai moi bonito e tamén o teño que podar. E vamos alá a limpar os pimentos. Mira, fijadevos no crecemento que ten. Ten como un pau principal e despois vanlle salindo como estes fillos, pos lados, por todo. Pero chegamos un momento que ten como un cruce de paus principales, de crecemento principal. Este ten 3 barras principales, bueno, pois donde fai xusto o nudo, todo dai para baixo podemos yo quitar. Podemos non, deberíamos de quitarlo, porque aquí non van a nacer pimentos, e se nacen, porque mirad este fillo, por exemplo, ten aí un pimentiño, pero vai a restar vitalidade á planta, e quedaría así limpa. E o seguinte pimento pasalle exactamente o mismo. Ten aquí estes fillos que son demasiado grandes, seguimos todo polo tronco para arriba, vamos os quitando, salenlle bastante ben dándolle así para baixo, xa salen bastante ben. Se non tamén podedes botar man a unha tixeira de podar ou así. E quitámoslle todas as follas e todo hasta chegar ao cruce importante, donde bifurca o pimento, que normalmente aquí tamén lle sale un pimentiño, e este tamén lle deberíamos de quitar, porque xusto aquí na bifurcación vai a restar energía para os paus principales. Suele salir ese pimento, suele salir a todas as plantas, así que o pimento daqui da bifurcación quitámoslo. E aquí, se vos fijades nesta bifurcación, non ten só un pimento, ten 2. Eu quítollos. Isto é decisión vosa, pero un pimento xusto aquí réstalle energía para o pimento grande que vai a ser todo isto daqui de arriba. E isto facémollo a todos. A este pimento non só lle vou a quitar este, sino que tamén se lle vou a quitar este. E agora que xa os temos podados e xa sabemos un pouquiño máis, vamos a intentar axudarlles, digamos, o último consello, o último empujón.
Como vos dixen, os pimentos necesitan moito abono, que a terra estea moi fertilizada. E que pasa se unha terra fertilizada lle botas litros e litros e litros e litros e litros e litros de agua sin parar, que foi o que fixo toda a primavera. Choveu tanto, e tanto, e tanto, que a terra posiblemente xa estea, digamos, lavada, que drenara, que os lixiviados vos que tiña a terra para darlle vida ao pimento, que xa se foran, porque foi demasiada chuvia. E si posiblemente tamén sexa unha das causas, a parte do sol, de por que os teus pimentos non dan crecido, non dan salido para arriba, non? Entonces, que podemos facer? Podemos volver a abonar, pero vai a ir tarde, porque o abono xa tiña que estar descomposto, e as plantas non se benefician do abono directamente, digamos, non? E as plantas absorben o abono a través dos microorganismos que viven na terra, que son os que se encargan de descompoñer o abono en nutrientes que necesita que a planta é capaz de absorber, porque a planta en por si sola non é capaz a favorecerse dos beneficios que lle aporta ningún abono. Estou me referindo máis ben a abonos caseiros. Claro, hai abonos da compra que xa están preparados para botar. Si ese é o caso de que ti o faz, pois volves a abonar agora. E se non, se o queres facer dunha maneira caseira, vouche enseñar como facelo, como para que a planta se beneficie rapidamente, como que sexa máis inmediato, máis rápido. O mellor sería humus de lombriz, o sea, humus de miñocas, porque é o máis completo que lle podemos aportar ahora mismo ás plantas. Dios mío, canto vento hai! Pasa para cá, que tamén fai moito sol. Uno a incrustar ben metido. Bueno, pois o mellor sería humus de miñoca, que o podedes comprar, ou o meu consello sería facer unha vermicomposteira e tela na horta, porque así sempre terías á man humus de moi boa calidad. Se non o tes, incluso podes comprar unha bolsiña del e facer igual o mismo que vou a facer eu agora, que che vou a enseñar. E se non, tamén valería facelo con compost, en vez de poñerlo seco así na terra arriba, que tardaría máis, digamos, a planta en empezar a absorbelo, que facer o que vamos a facer. Estas son as miñas composteiras de miñocas. Tendo composteira, vamos a ter dous tipos de fertilizante para lle botar as nosas plantas. Un deles é o lixiviado, que é o que cae abaixo de estar drenándose todo o produto das miñocas. Entón, este sería unha opción. Isto é maravilloso para darlle agora un extra de fertilizante ás plantas e que o absorban rapidamente. O lixiviado nunca pode ter nin mal olor, nin pode ter un color que non sexa transparente. E isto é o mellor fertilizante que lle poderíamos botar agora mesmo ás nosas plantas para aportarlle ese extra de vitalidade que necesitan. E por que lle é máis asumible o líquido ás plantas? Porque as plantas o único que fan, o sea, as plantas non comen, solo absorben líquidos. E os nutrientes absórbenos a través da agua que absorben. Entonces, por iso, o líquido se lle fai moito máis asumible, moito máis rápido e como moito máis inmediato que calquera sólido. Ala! Este gato! Míralo. Isto si tendes composteira de miñocas, claro, que podemos coller tanto o humus de miñocas de lombriz como os lixiviados, pero se non tendes composteira, poñedevos en tarea de facela, Teño un vídeo no meu canal de como facer unha composteira desde cero, sin casi costo ningún, e tamén teño outro vídeo de como sacar despois o humus das composteiras. Así que propoñedevos, se non a tendes,
que tendes que poñer unha na vosa horta, que non ocupa pan, e non dá traballo ningún, e na máis que dá beneficios. Pero se non a tendes, podedes incluso comprar un saquiño de humus que o hai a vender, e facer o mismo. Vamos a facer como unha especie de té, pero non é té, vamos a facer como un lavado de humus, porque así vai a ser moito máis asumible para a planta. Este sería o humus. Mais ou menos por cada kilo de humus podemos botar 20 ou 25 litros de agua. Tampouco non hai que telo, non é unha cousa que hai que medir tan ben, porque ainda hai aquí unha miñoquiña. Non pasa nada, porque boto a agua, pero inmediatamente vai para a terra e vai a ir para o bancal. Vai a vivir tamén feliz ali. O importante é que desfacamos ben todo o humus, que quede desfeito. E con este mejunje podemos darlle unha regada unha vez, non sei, cada 3 semanas ou así ás nosas plantas, porque vai a ser un extra de beneficios. Todo o bo do humus, pero xa diluído. E xa, como último consello, diríavos que se a vosa planta ten moito peso arriba e ten un tronco un pouquiño débil, o vento vai na abanear moito, e que unha planta abanee moito non llevo a ningunha. Entonces, tamén vos aconsello que se fai moito vento na vosa horta, que lle poñades a cada pimento un pauiño para arrimar e amarradeos, para que queden quietiños e non anden bailando, porque senón as raíces tamén se poden debilitar. Eu espero que este vídeo vos chegue a tempo para axudarvos cos vosos pementos. E se tendes algunha dúda máis, é que non quería dicir non dudedes en preguntarme as vosas dúdas, porque sempre me sale a mesma palabra e despois ao final redundo no redundante. Pero bueno, non sei como dicirlo de outra maneira. Se tendes algunha cuestión, facedeme a pregunta aquí neste vídeo, que vos intentarei axudar no que poda. Non marchedes sin darlle ao like. Se vos gustou este vídeo, estaría genial que me axudarades a compartilo co mundo inteiro, e se aínda non estades suscritas, por favor, suscribidevos, que non costa nada. Vai a ser gratuito de por vida, e a min vai me axudar moito co meu canal. Non me quería marchar sin enseñarvos esta maravilla de planta que está abrindo e florescendo estes días, que é bonitísima, chámase Azucena. E nada máis, miña querida xentiña, como vos digo sempre, coidádevos, portádevos ben e sede moi felices.